Estas imaxes que lles amosamos desta mañá serán as últimas que vexan na cidade ata o mes que ven e que co arranxo da fochanca do Arco de Mazarelos finalizan as obras nas calzadas do municipio ata que remate o mes de agosto. O goberno local segue á espera de sacar adiante o gran contrato de mantemento que ten un investimento de 1,2 millóns de euros, mentres está a tramitar un novo contrato de urxencia para tapar unhas 40 fochancas que non estará listo ata setembro. Agora mesmo hai unha serie de puntos que xa vanse tamén, hai unha memoria valorada, un proxecto para actuar sobre eles e que tamén esperamos poder licitar este mes para que entre primeira e segunda semana de setembro poidamos eliminar 40 puntos que ahora mesmo son delicados en todo o Concello. No caso do rural, unha vez que se executen todo o que hai previsto no vindeiro mes e medio, entendemos que podemos casi deixalo ao día. E no tema da cidade, eliminaremos agora estes puntos máis delicados e contamos xa poder dispoñer do contrato de 1.200.000 pois entre finais de setembro e principios de outubro e aí xa lle daremos un golpe definitivo, digamos, o que falte, digamos, por executar. Onde si veremos operarios traballando será no Ensanche e que o Concello quere comezar a actuar nas beirarrúas da zona a partir da segunda quincena deste mes. Do que vamos a actuar nas rúas do Ensanche, vais a actuar tamén en entradas de garaxe, etc. E, polo tanto, pois, para evitar males maiores, pois, preferimos ter unha xuntanza que evite pois, que todas as obras sempre xeneran algún tipo de incordio, pero vamos a intentar que sexan os menores posibles. Unha vez que teñamos todo planificado e organizado, daremoslle inicio. A semana que ven é a semana hai 2 festivos, entón, pois, entre a semana, se non é a semana que ven, como máis tardar o día 22, estaremos arrancando todas as obras faremos as actuacións nas rúas, neste caso nas beirarrúas. Hai outras grandes obras que o goberno ten como prioritarias e que dependen dunha subvención estatal. Trátase da Rúa das Rodas e de Castrondouro. Se lles concede a axuda, que ascendería a 15 millóns de euros, o Concello acometería estas 2 actuacións no outono.